1:32 en directo nos estudios de Onda Cero. Está xa conosco don Borja Verea, portavoz municipal do Partido Popular. Señor Verea, moi bons días. Bo día. Como está vostede? Moi ben. Bueno, que tal de festas da Ascensión? O vimos pois xogando a chave, tomando pulpo, o presidente do Partido Popular de Galicia nombrando que vai ser o candidato do PP á alcaldía de Santiago. En fin, moitas cousas. Si, foi unha mezcla de festa e de política, non? Bueno, pues, disfrutando como o resto de santiagueses e como o resto de familias compostelás, non? Unha festa, sen dúbida, máis picheleira, onde aproveitamos para pues, estar con xente que habitualmente non tes esa tranquilidade de poder disfrutar, onde os rapaces, ademais, pois teñen a Alameda como un pequeno parque de atraccións e para eles pois é onde está toda esa ilusión. Sabe o que pasa na Ascensión? Que sentimos de xeito moi especial os compostelanos, verdad? É como unha gran familia que nos reunimos todos para disfrutar a festa. Sí, a min, claro, como santiagués, pois as lembranzas que me trae a Ascensión, pois mira, son as primeiras, que é a primeira vez que empezas a sair cos amigos solo, que Tal cual. Os pais de, bueno, pues veña, é a primeira tarde que podes dar unha volta cos teus amigos en vixiancia paterna, non? Por decirlo de algún xeito. E despois tamén esa case entrada do preverano, esa primavera, ese ambiente, bueno, todo unha sensación de felicidade na cidade, e que, bueno, pois é importante manter, é importante potenciar tamén, non? Porque ainda que sea unha festa para todos os santiagueses, tamén creo que temos que ter esa xenerosidade de que sexa tamén unha festa para o resto dos galegos e para o resto de todas as persoas que queiran vir a Santiago. Bueno, pois as festas da Ascensión, que como sempre deixan un bo sabor de boca, bueno, pois xa mirando de reollo, mirando ali no horizonte as festas do Apóstolo, que están aí a volta da esquina. Enseguida lle vou preguntar, porque tivo vostede esta mañá en comparecencia ante os medios de comunicación, na que propón habilitar espacios para que familias aparquen temporalmente para ir á farmacia, á escola ou ao médico. Pero antes me gustaría compartir con vostede unha información que, bueno, pues comentábamos o pasado venres, porque o Concello de Santiago informaba da identificación de 17 personas do que va de ano pola colocación de cartelería en fachadas, en cristaleiras, dous identificados polas pancartas colocadas en Santiago. Nos escribe un ointe, nos dice que, bueno, que quería coñecer a súa opinión con respecto a esas pancartas que están á entrada da Alameda. Nos di que parece que o BNG e o Concello están encantados, ou a bandeira de Palestina na balconada do Concello, que levan meses, bueno, pues, se pregunta se calquera pode solicitar colocar máis pancartas na Alameda, e que, bueno, se deberían de prohibir algunhas pancartas ou algunhas colocacións de algunhas pancartas na cidade. Pois teñen toda a razón os veciños, non? Moitas veces, moitas veces, que están utilizando o Concello como unha plataforma ideolóxica únicamente pensada para os seus. Vivimos a semana pasada un feito que, bueno, pois que molestou a moita xente, non? A estatua de Moncho Reboiras foi vandalizada. Nos criticamos dende o primeiro minuto esa vandalización, como é lóxico, unha cousa que non estemos a favor desa estatua, e outra que tampouco estamos a favor de que se vandalice ningún espazo público. E limparon en 24 horas. En 24 horas estaba perfectamente limpa, no? Para aí foron rápidos. Aí sí que non houbo problemas. Mira como teñen os barrios, mira como teñen o mantemento da cidade, mira como está de sucia as rúas, que xa hai un problema claro de hixiene e de decoro, non? E coas pancartas, pois, parecido, que a entrada da Alameda, pois, teñan as pancartas que apeteza ao goberno local sen ningún tipo de consenso, ningún tipo de explicación e ningún tipo de neutralidade, pois a nos non nos gusta. Os espazos públicos son de todos, e teñen que representar a todos, e non únicamente a unha parte ideoloxizada da cidade. Señor Verea, insisto, ahora vamos a entrar no tema que, bueno, pues o sea o tema dos temas da xornada, a comparecencia ante os medios, pero por certo, tamén saía este fin de semana, eso falamos tamén, as cafeterías nos parques de Santiago. Solamente se vai a licitar unha das cafeterías que hai nos parques, que son moi utilizadas precisamente en primavera e verán. Non sei se se pode sacar máis partido ou podería haber máis axilidade para poñer estas cafeterías a disposición dos veciños. Que sentido común. Terán que explicar, porque saían nos medios de comunicación que ian licitar únicamente unha cafetería, pero isto quen o entende?
terán que explicar por que teñen pechados eses espazos e además renuncian xa incluso a darlle unha oportunidade. Espazos que non son deles. Estas cafeterías son de todos os santiagueses e todos os santiagueses temos dereito a disfrutar destes, como digo, destas instalacións pois na primavera, no brao, coas familias, cos amigos, cos rapaces, e, sin embargo, pois están pechados, espazos financiados, pagados, sufragados, cos impostos de todos nós. Bueno, pois que expliquen por que os teñen pechados e que expliquen porque ademais renuncian a abrilos, que quizáis é todavía moito máis grave. Ningunha explicación, ningunha solución e, bueno, pois prácticamente os 4 anos de BNG e Compostela Aberta, polo menos os últimos meses, os últimos anos, pois espazos tan bonitos, tan emblemáticos, onde podemos disfrutar todos, pois pechados a cal e canto pola súa incompetencia. Sobre, insisto, hoxe comparecencia ante os medios de comunicación no que, propuxo vostede habilitar espacios para que as familias aparquen temporalmente para ir a facer, pues recados ou que se consideren na farmacia, no colexio, no médico. Cales son os termos da comparecencia? Bueno, o que anunciamos hoxe é que cada semana, empezamos hoxe, pero cada semana, nos vindeiros, ao longo das vindeiras semanas, imos a facer un anuncio pensado para as familias, para os pais e nais entre 30 e 45 anos, con fillos, que notan, que sinten como se lles escapa o tempo, non? Unha cidade que non é fácil para as familias, non? Horarios imposibles, os colexios, as actividades, os problemas diarios, as xestións. Imos a facer anuncios semanais pensados, como digo, para as familias con rapaces, para os pais e nais entre esa idade, entre 30, 45, 50 anos, non? Comezamos hoxe con 3 anuncios. O primeiro, o que presentamos é a parada familiar. A parada familiar significa que se tes que facer unha pequena xestión, ir á farmacia cun rapaz con febre, por exemplo, pois poidas aparcar 5 minutos diante da farmacia, coller neste caso, o Dalsi, para que entenda todo o mundo, sí. e volver para casa. A parada familiar. Diante das escolas infantís, diante dos colexios, diante, pois de todos os espazos que poidan ser utilizados por as familias que non teñen que estar perdendo 20, 30, 40 minutos dando voltas para facer unha xestión. Facilitarlle a vida ás familias con fillos. Outro anuncio importante, foron 3 hoxe. Se gobernamos, cando gobernemos, se os santiagueses nos dan esa oportunidade que estamos pedindo, as actividades extraescolares faránse directamente polo Concello. Actualmente, as actividades extraescolares, a maior parte delas, son xestionadas polas AMPAs. Entendemos que ten que ser o Concello o que se faga cargo destas actividades. Sempre con voluntariedade e total liberdade. As AMPAs que queiran ceder esa responsabilidade do Concello, o Concello encargarase de que todos os rapaces de Santiago teñan actividades extraescolares en igualdade de condicións, independentemente do barrio e independentemente tamén do centro educativo ao que pertenza. Unha medida que, implica facilitar a vida aos pais, porque as AMPAs descargarían ese servizo, non? E unha terceira medida, Ramón, tamén que a bolsa familiar de zona azul. Que significa? Pois que imos darlle unha bolsa de horas ás familias, insisto, as familias con rapaces, para que poidan utilizar a zona azul con gratuidade, precisamente pensando esas xestións, eses agobios, esas prisas, esas urxencias que moitas veces complican a vida. É unha cidade moderna, unha cidade europea, o que ten que estar pensada para que as familias que están criando fillos poidan facelo de xeito máis fácil. E aparte, un xeito que, de que xeito ve vostede que facilitaría moito máis a mobilidade na cidade? Pois precisamente evitaríamos todo o circuito de vehículos, de coches, pois dando voltas en rumbo para, como digo, facer unha pequena xestión. Atasco de tráfico, problema para esa familia que segue perdendo tempo dando todas esas voltas, e, por tanto, unha mellora que vai en beneficio de todos. Entendo que cada semana vai a, facer pública unha proposta así. Imagino que, basicamente, en todos os aspectos,
en todas as necesidades que agora mesmo ve vostede que están pendentes de mellora na cidade. Sí, e gustaríanos, porque nós estamos pensando na cidade, estamos centrados na cidade. Gustaríanos pois que o Concello collese as nosas medidas e as puxera en marcha. Se o fai, polo menos que agradeza a posta a disposición destas medidas para todos os santiagueses. E senón, pois seremos nós os que, se así o deciden os santiagueses, se nos dan esa oportunidade, o faremos a partir do ano que ven. Agora ben, Ramón, nestes primeiras semanas, nestes meses antes do verán, as medidas van a ir dirixidas directamente ás familias con fillos, as familias pais e nais entre 30, 45, 50 anos que queremos que sintan que estamos aí para apoialos e que queremos construir unha cidade máis fácil de vivir. Rapidísimamente, nos queda menos dun minuto, pero que nos acaban de chegar son do Consello da Xunta, declaracións de Alfonso Rueda, se incrementa a partida económica da capitalidade para Santiago. Gustaría que escoitara noticia que nos chega ahora mesmo, nos envía Marta Rodríguez dende San Caetano. Hoxe, nesta liña, aprobamos incrementar para este ano 2026 un 14%, a axuda da Xunta ao Concello de Santiago para sufragar os gastos derivados da capitalidade. Van ser 3 millóns de euros e con este aumento dun 14% no que vai de legislatura, a Xunta de Galicia ampliou nun 25% a achega a Santiago en virtude da Lei de Estatuto de Capitalidade e pola súa condición de capital da nosa comunidade. Un 25% no que vai de legislatura. Casi 20 segundos. Pois esa noticia, non? O Partido Popular cumpre coa cidade e fai o maior incremento histórico de aportación ao Estatuto da Capitalidade dos últimos 20-25 anos. Como acabamos de escoitar, pois un incremento dun 25% no que vai de mandato. Don Borja Brea, portavoz municipal do Partido Popular, como sempre, moitísimas gracias. Un placer. Una pausa de última hora en Santiago. María Teijeiro Durán. Yupersa, tu concesionario oficial Hyundai.